Tamén houbo mala sorte no accidente marítimo en fronte de Cambados. Todo apunta a un descoido por parte dos tripulantes da lancha rápida, un barco de gran potencia que levou por diante a pequena dorna. O mariñeiro que ia a bordo non lembra nada. Foi como David contra Goliat, pero venceu o xigante. Unha lancha de case 10 metros e medio de eslora de 900 cabalos como esta que están a ver, capaz de acadar os 60 nos de velocidade, en fronte unha adorna de madeira a remos que nin lle chega a metade en tamaño e moito menos en potencia. Anda moito, e se vas moi cerca dunha batea con que levantas as lanchas que teñen moito caballaje, non podes ver a persona, non sei. Se vas polo medio do mar, sí, sueles vela ao lexos. Nin a viron porque efectivamente foi nunha zona de bateas, engancharona pola popa seca por culpa do sol. Un accidente, un descoido con consecuencias graves. Por iso, a Capitanía Marítima xa remitiu o informe á Fiscalía. Tuvo que ser unha cousa de salir ao mellor dunha batea e vir a lancha e non lle dá tempo a nada. O ferido, un mariñeiro de 71 anos xubilado do Grove, está no Montecelo. Está grave, non recordo o que pasou. Teñen a licencia de pesca para ir pero solamente teñen un tope de pescar a mellor un par de kilos. A bordo do outro barco do potente o patrón tamén do Grove e o armador do barco, un home de Madrid que atraca na Toxa, un tándem habitual. Que tiene los pisos, pero no tiene la autorización para sacar un barco a la mar. Entonces tienen ya todos los años contratados a una persona, no a otras, de un año para otro, y esa persona es quien los lleva para aquí, para allí, para donde el dueño del barco diga. Pasa sobre todo no verán en temporada alta de turismo e de pouco traballo no mar. As lanchas que veñen os ricos alá na Toxa, pues, contratan patróns para levalas. Non ten o mellor título do patrón, entonces contratan a xente de aquí do Grove porque lle leva a lancha. Además que saben máis sitios para pescar. Neste caso, segundo confirman no Club Náutico, ambos teñen o título e unha ampla experiencia. O club lamentou o accidente con consecuencias que puideron ser fatais.